Agora sí que estamos en pleno entroido e este fin de semana serán os días grandes. O documental O Moredo tamén volve ao seu lugar de estrea o sábado e con algunhas novidades. Como todas as obras audiovisuais, pois digamos que teñen unha vida, non? No panorama, digamos, de festivais, de promoción, estas cousas, non? Entonces, bueno, pois o Moredo, despois de algo máis de un ano e medio xa por aí circulando, chegou o momento, pois, de retirarse do que é o panorama audiovisual, non, digamos así, de festivais. Entón, bueno, pois igual que como fixamos con Asolagados, pois ocurriu-nos editar un DVD, máis que nada, pois, como é unha festa pois que está medrando moito, pois aí en Chantada igual hai xente interesada, non, en quedarse na súa casa, pois, cun anaco da historia de Chantada, non? Entonces, pois, o sábado ás 8:30 proxectaremos o Moredo, a versión larga, e despois, bueno, pois xa se poñerán á venda os DVDs para que aquel que os queira ter unha copia na súa casa. O DVD estará á venda en Librería Mago en Chantada e tamén poden encargalo ou adquirilo no estudo de Pinancho Audiovisuais. Esta curtametraxe baseada sobre todo nos testemuños que viviron o pasado, viven o presente e quizáis vivirán o futuro desta manifestación cultural universal e tan local ao tempo, seguirá nos vindeiros meses rodando por algúns certames de cinema. Pero coa saída do DVD frease de algún modo o ciclo máis intenso de promoción, pese a que o equipo ten entre os seus desexos que se leven a cabo todas as exhibicións posibles en ámbitos culturais e educativos. É unha obra que non se vai poder ver en internet, lógicamente, non a vamos poñer en aberto en internet, pero si está aberta a quen a queira proxectar. Colexos, asociacións, calquer persona que queira proxectar o Moredo, só ten que poñerse en contacto con nós, e nós, sin problema ningún, cedemos a copia para a proxección, e, bueno, mismamente, se pode ir algún de nós, pois, está ben, vai, non? Fomos recientemente a Lugo, a Santiago, agora en febreiro vamos a Vigo. O sea que nós, pois, tamén se fixo é para que se vexa, lógicamente, non? Despois de case 2 anos da súa estrea, o Moredo tivo un bo percorrido en ámbito galego e tamén internacional. Unha peza feita dende a sinxeleza e a pureza do propio contorno, as testemuñas e o son e fotografía do inverno da Ribeira que logrou unha inesperada acollida tanto dentro do circuito do audiovisual e da cultura como do propio público. O balance eu creo que é positivo, non? Son, bueno, pois, 18 festivais no que estuvo, gañou en 2. Bueno, en canto a éxitos de festivais se refiere, pois eu creo que é, bueno, pois, non se lle pode pedir máis porque, bueno, cando estábamos facendo, eu incluso nunca pensei que pudera chegar a seleccionarse ningún festival, non? Porque era, máis que nada, para recoller o testimonio da xente maior de Santiago de Arriba, para que, bueno, pues que quedara aí un pequeno testimonio. Pero, bueno, ao final é certo que, bueno, metendo polo medio do despoboamento rural, a Asociación Amigos do Entroido do Ribeirao, que estaban facendo un gran traballo, non, para que eso non se perda, bueno, pues mezclando un pouco a opresión que exerceu a Igrexa aí sobre o Entroido. Bueno, pois creo que ao final resultou aí unha media hora, pois, interesante, non? Ou polo menos nada despreciable, porque, bueno, aí están os resultados. Un doble motivo de satisfacción, xa que, bueno, pois, se isto axuda a que o Entroido Ribeirao, pois, poda ter máis protagonismo, poda ser máis recoñecido e pode ser máis coñecido, que eu creo que agora cada vez xa é máis, pois, bueno, tamén nos sentimos contentos de haber posto ese pequeno grán de area para que, bueno, para que non desaparezca, non, o Entroido Ribeirao. Xa saben, este sábado 10 de febreiro, proxección de O Moredo. A resistencia do Entroido Ribeirao no Auditorio Municipal de Chantada ás 8:30 da tarde. Entrada de balde.